Con esta entrega de diplomas conclúe unha edición máis do curso de Tecnoloxías da Información e da Comunicación, polo que dende aí nos ven apostando forte o Concello de Boiro. De apostar por aquelas persoas que o merecen e apostar por aqueles servicios que o merecen. E hoxe aquí sodes, creo que 30 ou 31 personas, había unha persona que non me permitía contalos todos, e hai máis xente, eu creo que está xustificada, máis que xustificada esta versión, porque isto máis ten un efecto, non? O que aprendedes vos podedelo transmitir. Polo tanto, eso son máis persoas potenciales as que se están non aproveitando, quere dicir, beneficiando deste curso. A finalidade de que? De mellorar o día a día e as vosas vidas, porque isto mellora as vosas vidas. Os alumnos que hoxe recibían o seu diploma adquiriron nocións básicas de informática e manexo de internet e terán ocasión de perfeccionalas, xa que a partir de setembro abrirase unha nova convocatoria. Para o ano, se queredes volver a inscribirvos, podedes participar a partir do 1 de setembro, porque algún día xa o comentei en clase, pero recordárvolo, vale? Que podedes vir por aquí a inscribirvos ou chamar por teléfono, da forma que vos sea máis cómoda. Espero que vos sirva o que aprendestes durante o curso e que o poñades en práctica durante o verán, para que non se oxiden as tuercas, vale? Usalo un pouquiño, A intención do Goberno é seguir promovendo este tipo de accións formativas dirixidas ao colectivo da terceira idade para fomentar un envellecemento activo e unha mellor competencia no manexo das tecnoloxías.